ese sentimento que non podemos nunca esquecer. Por fin chegou o Nadal, e aínda que este ano vai ser un pouco distinto, traemos unha edición especial do vídeo selfie para festexalo. Como cada ano, a CRTVG convocou o concurso da canción do Nadal. E hoxe temos connosco o gañador desta edición, Kiko Bea. Un Nadal distinto deste produtor, músico e compositor grovense foi o tema elixido entre as 33 propostas recibidas. Non che foi unha decisión fácil, había moito nivel. Nesta canción, Kiko Bea anímanos a vivir este Nadal con esperanza e ilusión, a pesar da situación que estamos pasando. Agora non lo conta el. Dentro o vídeo! O meu nome é Kiko Bea, son do Grove, músico, compositor e cantante. Dedícome á música hai bastante tempo, desde 1978 concretamente, que empecé a formar parte sempre en orquestas de verbena, de unha orquesta que se chamaba Solera. Era baixista, tocaba o baixo e tamén voz solista cantaba. Despois pasei por varias formacións, con Luces, París de Noia, Costa Oeste, e actualmente estou, bueno, pois levo este estudio de grabación que é un estudio de grabación propio, casero, pero bueno, aquí gravo orquestas, compoño para outros artistas, encárgome tamén de producir a música do meu canal de YouTube que se chama Urban Grove. A parte tamén canto habitualmente en un Prisma Eventos, chamase un dúo de eventos, música, voces en directo, e bueno, pois facemos eso, todo tipo de eventos. O obxectivo da canción, pois, como título di, non? Un Nadal distinto, pois chegar a moita xente, que a xente poida entender, que xa o entende de sobra, non? Estamos vivindo un Nadal totalmente anómalo, totalmente distinto, e que, bueno, que nos vai a acordar por sempre, non? Un Nadal onde van a faltar familiares que non poden vir porque non poden vir por culpa da pandemia, familiares, avós ou pais que tampouco podrán salir de residencias para reunirse coas familias. E o obxectivo da canción, pois nada, pois que a xente o colla non con tristeza, porque ao final é un ritmo bastante alegre, eso sí, bueno, a realidade, pero con un canto de esperanza, non? Ese é o obxectivo da canción. Bueno, pois para mí ser a banda sonora da RTVG de Galicia, ou sea, de toda Galicia, pois que para min é todo un orgullo. A verdade é que é unha satisfacción. Estou moi contento. Cando recibín a noticia, de verdade que me puxo moi contento. Son tempos difíciles para a música. E bueno, que significa para min? Pois un orgullo poder representar a miña terra pois cunha canción que saleu desta campesiña, non sei que decir, pero bueno, sí, eso exactamente, para min é un orgullo. Eu non tiña pensado presentarme, non por nada, sino por tempo, porque acababa de recién estrenar unha canción no meu canal de YouTube. Estaba moi metido en eso, non? Cos videoclips e coa produción, coas mezclas, coa masterización. Entonces, recién acabado, a verdad que me axudou moito a muller, foi ela que me dixo, oye, por que non te presentas? Sabes que, bueno, pois que é unha oportunidade, nunca se sabe, e a min rondábame xa un pequeno estribillo na cabeza, non? De feito, estaba, a veces ven así ramalazos, e eso de un Nadal distinto xa me andaba rondando na cabeza, non? E decidime, a verdade é que foi bastante tarde, porque foi o martes cando me decidín, o miércoles puxeme coa canción e o sábado cumplí o plazo de entrega, o sea que foi miércoles, jueves, viernes, 3 días, máis o sábado ao mediodía que puden rematar o vídeo. Unha vez que tiven a idea, metime no estudio, empecé a maquetala
E despois o proceso de grabación, unha vez que iba salindo, dixen, bueno, pois va, voume atrever, a ver se me dá tempo. E nada, empecé a programar as baterías, a facer o arreglo en general, a gravar pianos, gravei as guitarras acústicas, guitarras eléctricas, gravei o baixo, e finalmente metín a voz. Despois gravamos un pequeno videoclip aí na casa, e vamos, non tiña moitas pretensións, eu en ningún momento iba a pensar que esa canción iba a resultar gañadora, non? Pero bueno, super contento. E unha vez que tiven todo, pois mandei o tema para a tele, e o resultado, bueno, contentísimo. A música axuda sempre a todo, non? Eu creo que non hai música que non axude, non sei, pero bueno, no meu caso, non. A música sempre me axuda a levar todo para adiante, a tirar con optimismo, eu que sei, aínda que vivo da música e agora mesmo non podo traballar na música, home, é unha contradición, non? Pero ao mesmo tempo, aínda que non poida traballar porque non podemos traballar, desde marzo o noso sector pechou, nós tiñamos un ano con unha contratación boa, bastante boa, con moitos eventos, e de ter unha contratación boa, pois pasamos a tercero, non? Axúdame a música? Pois claro que me axuda, como non me vai axudar, porque eu sigo compoñendo, metome aquí no estudio, aquí paso moitísimas horas, e a verdad que a min vaiseme o tempo aquí. Xa en marzo, cando nos fecharon, cando foi o do confinamiento, compuxe unha canción, Héroes, que tamén ten que ver con todo isto da pandemia, non? Dedicado ás forzas de seguridade, ao personal sanitario, claro que axuda, ao mesmo tempo saber que non podemos ir a traballar, pero a min que me gusta crear, que sempre o fixen desde pequeno, sempre me gustou compoñer, sempre tiven esa inquietude, pois claro que me axuda, como non me vai axudar, a música a min axúdame sempre. Pois o galego é a lingua que levo falando toda a vida. Son do Grove, toda a vida levamos falando galego. Eu sempre falo, de feito falo gallego, non falo galego, pero bueno, levántome falando galego, deítome falando galego, no estudio as composicións que fago, bueno, pois a gran maioría son en castellano, porque tamén teño algunha xente de México que fago cancións para eles, teño xente en Madrid que fago algunha canción. De momento non tiven o éxito que espero, non? Que espero ter algún día, ese reconocimiento, ese pelotazo que hasta ahora non saleu, pero bueno, con un Nadal distinto foi unha bomba atómica, estou moi contentísimo. Pero, bueno, despois o galego uso tamén nas actuacións en directo. Nós, cando vamos a cantar por aí, toda a comunicación coa xente en galego, falamos todo en galego e temos cousas no repertorio tamén en galego. Un Nadal distinto imos celebrar, sen apertas porque moitos non están, sabendo que este ano pasa